vulnerancias e graves realidades que aínda soporta a nosa Galiza. Nicanor foi Unha sentida homenaxe a Nicanor Rielo Carballo tivo lugar o pasado sábado en Castro de Carballedo. A antiga Casa Consistorial acolleu este acto, organizado pola Asociación Amigos do Románico da comarca de Chantada, e que comezou arredor das 6:30 da tarde. En primeiro lugar, descubriuse unha placa conmemorativa na honra de Rielo Carballo, para despois cantar o himno galego acompañados da música de Mini Emero da Quenlla. Logo disto, o presidente da asociación, Xosé Lois García Fernández, quixo dicir unhas palabras de agradecemento ao escritor polo traballo que realizou en Carballedo, para dar paso a continuación a Isaac Rielo Carballo, irmán do homenaxeado que tamén falou aos asistentes sobre a vida e o traballo de Nicanor. Posteriormente, o acto trasladouse ao interior da antiga Casa Consistorial, onde interviñeron diversos escritores que falaron sobre Rielo Carballo e a súa obra. Entre eles David Zotero, Alfonso Blanco Torrado, Xulio Xiz e Xesús Mato. Entre cada intervención, Mini Emero e os parentes amenizaron os presentes con algunhas das súas pezas. Tivemos a oportunidade de entrevistar a Isaac Rielo Carballo, que nos falou do traballo do seu irmán no concello de Carballedo. Estudiou a historia de Carballedo, pero quixo poñerlle como fundamento, primeiro, un cantigueiro, e segundo, un libro como o primeiro de Galaxia, que son o libro das cantigas. Quixo tamén el ter para Carballedo un libro de cantigas. O refraneiro publicouno na revista de Dialectología e Tradicións Populares. E o cantigueiro, que ten, por certo, un prólogo moi ben feito. Dicen que a millor prosa, excusando, claro, está Cunqueiro, que a millor prosa escrita, a millor prosa poética escrita en galego está no prólogo do libro Cantigas. E el quixo tamén, como acabo de dicir, facer unha historia de Carballedo. Ten infinidade de fotos de casas nobles, de cruceiros, de pontes, Ponte Pedriña, de petos, de ánimas. Carballedo tivo a gran sorte de contar cun escritor como Rielo Carballo que puxo en valor o románico deste concello. Todavía, pois hai unha colección grande de cruceiros que el recolleu primeiro no libro do que coautor el inventario artístico de Lugo. Nótase as parroquias que el recorreu, porque teñen un estilo especial. Os compañeiros que foron 4, un o cura Baliña, outro o cura San Pedro de Mondoñedo, pero el fíjase moito no etnográfico. Por exemplo, recorrendo as parroquias de Carballedo, pois mete sempre
castros, mete mámoas e mete cancións, porque xa as tiña recollidas para despois metelas como introducción á imitación da historia que escribiu Otero Pedraio e que editaron en Buenos Aires. El quería facer unha cousa semellante. Agardamos que esta homenaxe gustase a todos os presentes e que a partir de agora se coñeza un pouco máis a obra de Rielo Carballo sobre Carballedo.